Luis Davila, a retranca dun país. Esta exposición percorre cunha colma das súas viñetas máis exitosas a obra de Luis Davila, deseñador gráfico e humorista natural de Bueu. O autor asina as súas creacións gráficas e de humor coma O Bichero, nome baixo que publica diariamente unha viñeta en prensa, ademais de xercer como blogger e ter cinco libros publicados. Nesta mostra da vila acheganos a realidade diaria do país, desde o humor e o coñecemento profundo da maneira de ser, sentir e vivir dos galegos e das galegas. A nosa recomendación é que percorras a exposición dúas veces, a primeira gozando do fino sentido do humor do autor e a segunda acompañándote da nosa audioguía, na que che propoñemos algunhas reflexións sobre a obra. Goza da exposición, e xa sabes, Sacho, Grelos e Rock and Roll.